O certame das letras galegas é un dos máis enlleiros dos convocados polo Concello de Ribeira con máis de 3 décadas ás súas costas. É unha das actividades máis veteranas de todo o Barbanza. E, estamos super orgullosos desta nova convocatoria. Esperamos que por o ano que ven que teña igual de afluencia como a que ten este ano. O obxectivo é fomentar a creatividade dos escolares do municipio que presentan as súas obras en calquera das 3 modalidades a concurso: poesía, prosa e banda deseñada. Todos os colexios da nosa localidade participaron, tivemos máis de 500 rapaces que asistiron a esta nova convocatoria na que se traballaba a prosa, a poesía e a banda deseñada. Con esos 3 estilos vamos a sacar hoxe aos 15 gañadores que van a levar o seu lote de libros, o seu diploma. Os 15 premiados recolleron os seus agasallos no transcurso dun acto festivo celebrado este mediodía no Auditorio de Ribeira. Previamente, os escolares disfrutaron da representación teatral do Espantallo Amigo a cargo do grupo Os Quinquillans.